Moi boa tarde. Sede moi benvidas a este lugar de Meirande, na ría de Vigo, todas as persoas que nos acompañades neste acto de anuncio e de entrega dos Premios Xerais 2021. Neste sábado 11 de decembro tamén enviamos desde aquí un saúdo afectuoso a quen nos seguides a través das canles da emisión en directo. Como sabedes, hai 8 días que os xurados deron a coñecer os lemas das 10 obras finalistas desta edición 2021 do 36º Premio Merlín de Literatura Infantil, do 13º Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil e do 38º Premio Xerais de Novela. E chega agora a ocasión de desvelar, finalmente, as obras gañadoras destes recoñecementos. As súas páxinas seguirán moldeando a feitura destes galardóns, que se inscriben na historia da cultura galega. En primeiro lugar, vai tomar a palabra o director da Editorial Xerais, Fran Alonso. Bo día. Amigas e amigos, un ano máis a celebración dos Premios Xerais 2021 vese afectada polas circunstancias provocadas pola pandemia. Pero un ano máis continuamos a beira da ría de Vigo, a beira deste mar terapéutico que nos levou da illa de San Simón ao Museo do Mar de Galicia e do Museo do Mar de Galicia o Meirande, o Centro de Interpretación da Batalla e Patrimonio Cultural de Rande. O Meirande edificouse dentro dunha antiga fábrica de conservas e acóllenos hoxe para volver a poñer en valor a palabra literaria. Poñela en valor ante as ondas que arrouparon a poesía de Martín Codax e de Mendiño tantos séculos atrás. Neste lugar onde a nosa literatura naceu, onde naceu a lingua literaria que con alegría convocamos de novo fronte ao mar. E é que, en palabras de Darío Xoancabana, a literatura, a poesía, é a forma máis alta e depurada que asume a lingua. Así que nós, arestora, celebramos a coraxe das letras, celebramos a puxanza fascinante das nosas escritoras e escritores, e laiámonos, como non, da perda de Darío Xoancabana, gañador en 2 ocasións do Premio Xerais de Novela. Darío era un artesán desa lingua que erixe os nosos libros, esa lingua excelsa que fai posible que agora presentemos 3 novas obras que agroman da semente que a escrita foi deitando ao longo do tempo. Probablemente ninguén sexa máis consciente que as persoas que traballamos coas palabras de que o futuro da lingua, o futuro da literatura, se sustenta esencialmente no futuro da lingua. Por iso, desde Xerais, queremos que a reflexión sobre o estado da lingua galega retorne ao debate público e que se convirta nunha preocupación relevante. Así que, desde o noso ámbito, o da edición, faremos todo o posible para que así sexa. Non quero rematar sen facer públicos os nosos agradecementos para os membros dos xurados dos 3 premios pola súa enorme entrega. Axiña coñeceremos os nomes das persoas gañadoras. E cunha especial mención para Francisco Novo, o que lle desexamos unha pronta recuperación. Para o Concello de Redondela e o persoal de Meirande, pola súa gran colaboración. Para a xornalista Teresa Cuiñas Lavandeira, pola súa profesionalidade e, sobre todo, amizade. Para o fotógrafo Manuel Vicente e para os técnicos de Casa de Tolos que fan posible esta retransmisión en streaming, así como o meu agradecemento persoal para todo o equipo de Xerais. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Fran. A continuación, intervirá a secretaria do xurado do 36º Premio Merlín de Literatura Infantil, Anaír Rodríguez.
Ola, bo día. Vou ler a acta do xurado da 36ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil. Reunido o xurado da 36ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil, convocado por Edicións Xerais o día 10 de decembro de 2021 e constituído por Bea Campos, Marta Fernández Carneiro, Irene Pérez, Daniel Portela e Iván Rodríguez, coa presenza como secretaria con voces en voto de Anaís Rodríguez en representación de Edicións Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por unanimidade á obra presentada baixo o lema O neno de lume. Unha vez aberta a aplica, a autora do texto resultou ser Ledicia Costas. Agora, a continuación, Irene Pérez, representante do xurado, lee texto xustificativo. Irene, por favor. Como ti que ibas. Bo día. Isto é un pouco alto. Grazas. Moi ben. Estás ben? Sí, Vale. moitas grazas. A ti. Pois vou ler aquí o noso texto xustificativo. O neno de lume conta a fascinante historia de Morgan, un neno peculiar que, cando era un bebé, apareceu dentro dunha cesta diante da casa da señora Culpeper, xunto cunha enigmática nota que dicía: «Lévenme máis alá da néboa, busquen a casa das tres irmáns e díganlle que son o neno de lume». Sobre o seu ombro dereito sempre leva a luminaria, unha pequena chama que só el pode ver e con quen pode falar. Un día a cidade aparece cuberta por unha mesta néboa con sabor a sopa que non levanta co paso dos días. Sen rastro do sol, Morgan sente como luminaria se vai apagando. A señora Culpeper lembra a nota que traía Morgan na cesta e o neno prepárase para iniciar unha viaxe máis alá da néboa. Creen que Luminaria só poderá sobrevivir se atopan a casa das tres irmás. O que non imaxinan é quen son en realidade esas mulleres. O neno de lume sorprendeu ao xurado da 36ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil pola súa eficacia narrativa que lembra a dos contos clásicos, pola originalidade dos personaxes e pola plasticidade dos escenarios. Salpicada de efectivas doses de humor, tenrura e irreverencia, a obra mestura a realidade e a fantasía desbordante para falar, sen caer no didactismo e cunha extraordinaria sensibilidade do achado do lugar de cada quen, do valor das diferenzas, das injustizas sociais e do incuestionable poder da amizade. Moitas grazas. Moitas grazas, Irene. Agora, por fin, entrega o premio o representante do xurado do Premio Merlín, Daniel Portela, por favor, a Ledicia Costas. Boa tarde. A incrible historia que vos vou contar sucedeu hai 2 séculos. Botade contas, se o pensades, é unha barbaridade. Iso foi antes de que existisen os televisores, os corazóns artificiais e os bolígrafos. Sucedeu antes de que se inventasen cousas sen que as que agora semella imposible vivir,
a cremalleira, a torradora, o ordenador, os videoxogos, a pizza... Vale, a pizza non, aí paseime, pero todo o demais é certo. A xente desprazábase en bicicleta e en coche de cabalos, estaban de moda os chapeus xigantes e as casas quecíanse con carbón. Morgan apareceu unha mañá de agosto como por encantamento dentro dunha cesta. A señora Culpeper case se desmalla ao velo. Atopouno no chan, diante da súa casa, sobre a boca do pozo de carbón. Xunto ao bebé había unha caixa de mistos e un sobre cunha nota escrita con letras vermellas e reviradas como ao rabo dun demo. Lévenme máis salada néboa. Busquen a casa das 3 irmás e díganlles que son o neno de lume. O meu conto favorito de nena era A vendedora de mistos, unha historia tristísima de Hans Christian Andersen que fala da pobreza, da fame e tamén do frío. Eu lembrei a fascinación que me producía este texto de cativa e reparei en que nunca escribira un conto de fadas, unha historia ao xeito dos contos maravillosos, clásicos, que no fondo teñen bastante responsabilidade no feito de que eu hoxe sesa escritora. Por certo, malea ser un dos máis escritores máis importantes autores de literatura infantil do mundo, cóntase que Hans Christian Andersen sentía un especial rexeitamento polos máis pequenos. Hai quen directamente se atreveu a afirmar que odiaba as nenas e os nenos. De todas as curiosidades e anécdotas que lín sobre o autor, as miñas favoritas son 2. A primeira relata a ocasión na que uns pícaros lle regalaron unha caixa de bombóns. O escritor sospeitaba que eses nenos querían matalo e que aquel chocolate estaba envelenado. En lugar de rexeitar os bombóns, regaloulle a caixa ás súas sobriñas para que fixesen de coelliñas de indias. Agardou a que probasen os bombóns e, tras comprobar que non morrían, exixiu que llos devolvese. A segunda anécdota ten que ver coa súa morte, a de verdade. Solicitoulle a un compositor que preparase unha marcha fúnebre para que soase o día do seu funeral, cunha petición moi concreta. Era necesario que a marcha fose a caída para o paso infantil. Malia sentir fobia polos cativos, estaba completamente seguro de que infinidade de nenas e nenos asistirían ao funeral para despedilo. E así foi. E aquí é onde quería eu chegar. Ás veces hai máis literatura na vida de quen a construe que dentro dos propios libros. E aí o deixo. E agora sí, quero dar as grazas ao xurado que ao concederme este premio, co que teño un vínculo emocional moi grande, acaba de fabricar un recordo precioso para o futuro. Onte, despois de falar con vos, tiven unha idea para un novo invento da señorita Babel, unha máquina para fabricar recordos bonitos. E grazas a todo o equipo da Editorial Xerais, onde levo publicando 21 anos, nada máis e nada menos. Este Merlín, para min, é un golpe de luz. Moitas grazas. Pois agora tócalle subir aquí o escenario, subir non, camiñar cara ao escenario, este protocolo, o secretario do xurado do 13º Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil, Ramón Domínguez. Boa tarde. Vou ler a acta do Premio Jules Verne. Reunido o xurado da 13ª edición do Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil, convocado por Edicións Xerais de Galicia en Vigo o día 10 de decembro de 2021 e constituído por Antía Paz Cabezas, María Rúa Rodríguez, Damián Alonso Lourenzo, Né Barros Fernández, Violeta Meléndrez Doval, actuando como secretario con voces en voto Ramón Domínguez Veiga, en representación de Edicións Xerais de Galicia, acordou por unanimidade outorgar o premio á obra titulada Un elefante na sala de estar. Logo da Villa Aplica, resultou gañadora Berta Dávila.
Pois agora prégolle o representante do xurado, Ne Barros, que se dirixe a cara aquí. Eu agora vou ler o texto de xustificación do xurado que acordamos que dixese así. Un grupo de persoas que se ven afectadas por un suicidio intenta buscar o motivo o tempo que se culpan e procuran o xeito de aceptalo. O xurado destacou a sensibilidade coa que se trata o tema a través dun estilo limpo e coidado e dunha lectura amable que engancha desde o primeiro momento. A orixinalidade da novela radica na reconstrucción da historia da protagonista a partir de diferentes puntos de vista. A autora recrea diferentes voces, entre elas familiares, amizades, doutoras, perfectamente conseguidas que lle dan á novela un ton polifónico. Sen selo, a autora construe unha novela coral de lectura doada, cargada de sentimentos, contradicións e cun xiro final sorprendente. Moitos parabéns. Pois agora entrega o premio o representante do xurado do premio Jules Verne, Violeta Meléndez, a Berta Dávila. Bo día. Hai algún tempo, como agasallo dunha viaxe, merquei o meu fillo que está hoxe aquí, aguantando como un campión, un calidoscopio de papel con flores pintadas por fora. Era un obxeto fermoso e especial para min, que adoro a extrañeza deste tipo de aparellos e, sobre todo, a súa capacidade para devolvernos imaxes sorprendentes, deformadas, sobre cousas que son comuns. El non lle fixo moito caso, así que xoguei eu con el. O calidoscopio pode servir para explicar a literatura, aínda que sexa un lugar común. A palabra calidoscopio significa ver imaxe fermosa, e a literatura pode ser algo así, un foco sobre o mundo que nos faga velo cambiado, fermoso se cadra. Ou se cadra non, porque a literatura tamén ten que enfocar o terrible algunhas veces, para que o entendamos, para que o atravesemos, para acompañarnos. Esta é unha novela sobre o terrible, sobre o elefante que hai cada día, en cada cuarto de cada casa, onde vive unha familia que perdeu alguén que morreu por suicidio. Unha novela sobre o que é o que ocorre cando hai que iniciar o do e atravesar o camiño do loito co peso do estigma nas costas. Adoita usarse o calidoscopio como metáfora do que é plural. Pero o certo é que o calidoscopio fai xustamente o contrario. O calidoscopio non multiplica a mirada, senón que divide aquilo que enfoca, fragmenta a mesma cousa, o mesmo obxeto, a mesma imaxe en dúcias e dúcias de partes. Xogando cun calidoscopio de papel naceu a idea de contar nun libro quen era Rosa, unha protagonista que xa non está, e de facelo exclusivamente a través das miradas e das palabras das persoas que a querían, que van tecendo, ás veces soas, ás veces acompañadas, esta historia. Eu era moi consciente da dificultade do reto literario que significa escribir un libro para xente moza, e foi unha experiencia excitante e nova para min. Moitas grazas ao xurado do Premio Jules Verne e a Xerais que o convoca por darme hoxe a oportunidade de que un elefante na sala de estar chegue ás mans desas lectoras. Grazas.
Pois ímonos achegando ao final e agora, pois quen ten que camiñar cara a este atril é o secretario do xurado do 38º Premio Xerais de Novela, Xosé Manuel Mo. Bo día a todas. Reunido o xurado da 38ª edición do Premio Xerais de Novela, convocado por Edición Xerais de Galicia o día 10 de decembro de 2021, e constituído por Rosalía Grandal Montero, María López Suárez, Francisco Novo, Irene Pín, Iria Veiga Ramos, coa presenza como secretario con voces en voto de Xosé Manuel Mo, en representación de Edición Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por maioría á obra presentada baixo o lema Seres Queridos. Así mesmo, recomenda a publicación da obra finalista presentada baixo o lema O Negociador. Unha vez aberta a plica da obra, cuxo título é Os Seres Queridos, resultou ser da autoría de Berta Dávila. Pois agora tócalle a representante do xurado Rosalía Grandal facer lectura dese texto xustificativo. Bo día. Unha nai recente é unha muller de loito por esoutra muller que deixou atrás. Desta rotunda afirmación dedúcese, sen dúbida, que a cerna da obra gañadora desta edición do Premio Xerais de Novela está conformada pola reflexión sobre a alienación, a fenda abisal que a sociedade crea negando a muller como persoa dende o momento en que se converte en nai. A protagonista de Os Seres Queridos queda embarazada 5 anos despois de ter o seu primeiro fillo e toma a decisión de abortar. Neses momentos, lembra o nacemento do neno como unha experiencia dolorosa, debido á falta de adecuación da súa vivencia co relato dominante idealizado da maternidade. A crianza deriva en sensacións de culpa e arrepentimento, así como en dúbidas sobre os propios sentimentos cara ao fillo, causadas fundamentalmente polo temor de ter que se defender do que os demais pensen sobre as súas decisións. Estes recordos, xunto con abundantes reflexións sobre o proceso creativo literario como unha forma capaz de canalizar os seus pensamentos, entrelázanse cunha narración meticulosa dos acontecementos vitais que lle van ocorrendo e que van conformando a historia. Cunha clara vocación de estilo e cunha prosa precisa, atraente e emotiva, a narradora protagonista configura un magnífico discurso autoficcional sobre os afectos e os vínculos entre persoas, sexan familiares ou non, e afonda no significado do amor maternal e nas arestas controvertidas da maternidade. Pois agora prégolle a María López que en nome do xurado entregue o premio a Berta Dávila. Bo día. Dixeronme que tiña que contar algunhas cousas hoxe aquí e que ademais tiña que facelo 2 veces. En principio pareceume ben, pensei que non me sería tan difícil.
Con todo, a min que paso o meu tempo máis feliz precisamente contando cousas, escribindo cousas, resulta que me faltan as palabras agora. A min gustaríame poder dicir algo moi exacto ou moi oportuno e explicar esta novela moi ben, pero só me sinto capaz de dicir algo que sexa simple e sincero. Estou contenta e estou emocionada. Este libro chega despois dun traballo arduo, da convicción profunda de que tiña que escribilo e de moitas mañás erguéndome cedo, moi cedo, mentres o meu fillo dormía aínda, para darlle forma a unha novela que pensei que non sería quen de rematar nunca, e moito menos de entregala a outra xente para que a lese. Os seres queridos é un autorretrato incómodo sobre o que significa o amor maternal, que quere confrontar ese relato edulcorado coa determinación de quen sabe moi ben canto dano é quen de facer ese relato. Como explicou antes a persoa que leu o fallo, que falou un pouco da novela, a protagonista desta novela, despois de ser nai por primeira vez, 5 anos despois, atópase inesperadamente na disyuntiva de decidir se quere volver selo ou non. Pero o recordo doloroso do primeiro ano de crianza do seu fillo devolvelle un reflexo da experiencia que non resulta para nada doado de encaixar, atravesado sobre todo pola culpa e o arrepentimento, que é unha palabra que non se usa moito cando se fala de maternidades. Desde o relato das últimas semanas do ano, os seres queridos fala da familia, fala da parella, fala dos lazos que non se escollen, pero tamén fala do loito e tamén fala da amizade e da capacidade que ten a literatura para recoller aquilo que nos custa poñerlle nome. Lembro moito unha cita que está ao inicio do libro, que é de Helen Deutsch en orixe, pero logo foi recollida en moitos outros títulos, e esa frase que se fixo moi célebre que di: as nais non escriben, están escritas. Non? Esta é unha novela sobre os vínculos que nos sosteñen, e creo que dela hai moito amor e hai unha nai que escribe. Moitas grazas ao xurado do Premio Xerais por escoller a miña novela incómoda. Son consciente do difícil que é estar nese lugar, o do xurado, porque hai unha década, cando eu tiña 23, formei parte do xurado deste premio, entusiasmada, chea de medo, chea de responsabilidade, maravillada pola festa, pola alegría que quen de convocar un acontecemento así. E grazas tamén a Xerais por facer isto posible desde hai tanto tempo. Eu daquela non podía nin sequera soñar con estar aquí deste outro lado, pero ocorreu. Ese ocorreu e grazas a quen me acompaña na vida e a quen me sostén. Teño a sorte de que moita xente me queira ben e de que moitas persoas se alegren hoxe por min. Este libro é para todas elas, para os meus seres queridos e este premio tamén. Moitas grazas. Como vos envexamos neste momento todas as lectoras aos xurados, que xa coñecedes en profundidade estes textos e que nos ainda tardaremos, a ver se pouco tempo, Fran, en poder pasar as páxinas. Reveladas, pois, todas as sorpresas que obran a suma de talento e de azar, pois, pregolles as gañadoras, as dúas gañadoras, que se acheguen ata aquí pois para facer a foto final, os demais pois farémola todos xuntos fora pois para poder guardar todas esas cousas que hai que facer neste momento. No entanto, pois chega a despedida deste acto de entrega dos Premios Xerais 2021 que pon o ramo o ano tamén de Xela Arias, a poeta que como un fío de auga quixo atravesalo todo. Grazas de novo pola vosa compaña. Permitídeme que vos deixe cos versos de Arias, cos que pechan o seu derradeiro poemario Intemperiume. Incéndiate a calor da observación e repasa logo a ollada no pouso dos afectos. Con afecto, grazas.